A Asociación Arela busca familias ou persoas dispostas a dar acollemento a adolescentes con dificultades. Trátase do programa Convive.comigo que se desenvolve en Pontevedra dende o ano 2018. O que buscamos son persoas, son familias que teñan certa sensibilidade de cara á adolescencia e que aposten por unha convivencia temporal por adolescentes que teñen que cumprir unha medida xudicial que ven recollida na Lei do Menor. Actualmente contan con 5 grupos familiares activos. O programa está financiado pola Consellería de Política Social. Dende Arela manteñen un contacto continuo co xulgado de menores para que o teñan en conta a hora de avaliar a situación dun adolescente. É unha experiencia que, lóxicamente, nos dá a posibilidade de ofrecerlle a estes adolescentes contextos naturais de intervención a través dos cales podan poñer en práctica unha serie de aprendizaxes que, lóxicamente, perseguimos de cara a que o poñan en funcionamento cas súas familias de orixe. Dende Arela buscan que a iniciativa chegue a canta máis xente mellor. Queren dala a coñecer para ampliar o seu banco de posibles acolledores. Evidentemente, ten que haber unha estabilidade emocional para poder asumir un proxecto deste tipo. E logo, bueno, se darían unha serie de entrevistas, de acompañamento, pola miña parte e pola parte do psicólogo ou psicóloga do programa, onde axudaríamos a ver se realmente o seu perfil e a súa familia se axusta á realidade das necesidades do programa e se eles e elas se ven neste rol. Pola súa banda, o Concello de Pontevedra colabora con Arela na difusión deste programa. Un traballo que socialmente se debe pôr en valor, porque combaten algo que creo que nos convirte en sociedades mellores, que é a desestigmatización de moitas persoas novas que se equivocaron unha vez e que teñen a posibilidade de reinsertarse. As persoas que participen no programa contarán con formación grupal e individual, asesoramento e acompañamento de profesionais e un financiamento durante os meses nos que convivan co adolescente. Os interesados poden informarse contactando con Arela.